É moito máis dado, iso é unha comodidade que hai no que buscar nestes tempos tamén, e é moi práctico así. Ten outra ventaxa tamén, que vai estar moi ben comunicada ca salida de que vai ao Corte Inglés, esa zona de aí. Bueno, pues la verdad, una cosa tecnológica, bueno, actual es, pues sí, interesante, sí. Novedades, ben, muy ben. Sí. Ben, pareceme ben, que está moi ben. Vai conectar dúas zonas da cidade, non? Que antes estaban como cunha fronteira pola vía do tren e agora pois vai a ser máis fácil chegar, non? A chegarse entre elas. O único que non sei como van o tráfico que poda xenerar a estación de autobuses cunhas vías que inicialmente, o sea, uns viais que inicialmente non foron diseñados para ter esa estación de autobuses, pero bueno, creo que antes iba máis cerca do ascensor e debe haber unha modificación aí porque o proxecto inicial era distinto. Está mellor que non ala arriba, a verdade. Sí, estaba mal, xa estaba moito. Eu agora non vou, pero bueno, viaxei moito tempo, así que fun a estación, estaba realmente mal. Máis cómodo, máis no centro, máis con todo iso que temos agora, está máis alá estaba moi metida ala arriba. Bueno, ben, eu para baixo, bueno, está cortado moito tempo, pero bueno, non me parece que estea mal, non? Tampouco entendo moito iso, pero bueno, non me parece que estea mal. Mellor que arriba, desde logo, vai quedar, eh? A ver se si nos deixa isto vivir un pouco e disfrutala un pouco, eu sei que por aquí.